Aficionados que se dedican en corpo e alma á súa paixón. Imos a coñecer a José, un auténtico fan do pan. José, Hola, moi boas. Bueno, contanos, onde estamos? Pois estamos na nosa casa en Adega Entre os Ríos, na casa rural de Adega Entre os Ríos, que, é a casa dos meus pais. Aquí é onde me veño os fins de semana tranquilamente a descansar e a relaxarme co viño e co pan. Ti és un gran aficionado ao pan, non? Por que? Pois mira, a historia da miña co pan empezou así hai 3 anos con Papá Noel, é culpa del, pero foi algo que eu, como fillo de bodegueiro, interésame todo tipo das fermentacións. Entón, hai 3 anos agarrei un libro de facer pan na casa, o famoso de Iván Llarza, e empecé a probar, a picarme, é o que ten, a fariña engancha, e punto. Vamos a traballar un pouquiño, efectivamente. Vale. Como é o proceso? O proceso non ten moita ciencia. Aquí son 4 ingredientes e mezclalos. É a fariña, e o agua, o sal e máis o fermento. E despois podemos complicar e meterlle todas as outras historias que nos dé a gana. Realmente vamos a arrancar mezclando unha receta típica que leva unha mezcla cun 60% de agua. Temos aquí medio quiliño e a mitad do paquete. Temos o agua aquí preparada. E isto non ensucia moito para facelo na casa? Ensucia un pouco, pero aí xa despois está a pelexa que a muller dice, pero o que ensucia terá que limpar tamén. Vale, mezclaríamos un pouquiño para que a fariña vaya hidratándose antes de incorporar o resto de ingredientes. Un pouquiño máis de agua. A mí me gusta traballar ás veces con mezclas máis hidratadas, é dicir, que teñan un pouquiño máis de agua. Deixase reposar un pouquiño antes de meter o resto de ingredientes, é dicir, o sal e máis o fermento. O facer pan na casa ti podes controlar e non acelerar. E traballar, ao final, o pan eche moito máis fácil de digerir que un pan industrializado feito rapidísimo. E así deixaríamos aí eses 20 minutiños antes de seguir traballando. Así, pasado o tempiño, incorporamos xa o resto dos ingredientes, que o sal e a parte fundamental, que é o lévedo, que nos vai facer que suba a masa. Eso, ao final, é unha masa nai, o antigo fermento que había nas aldeas, que poden estar vivos desde hai centos de anos, por, sobre todo, Rusia, Ucrania e por aí hai algún fermento que parece ser que leva cento e pico de anos sendo utilizado. Agora, xa que pasou o tempo, o que toca ahora é amasar un pouquiño. Vale. Hai distintas técnicas de amasar. Para mí, a que máis me gusta é a de botar todo na mesa e andar a golpes con ela. O que facemos co amasado é que empece a alisar, empece a formarse o gluten que vai a reter dentro da masa o aire que despois fará no forno que o pan enche. Isto relaxa? Isto relaxa, isto é unha dos maiores placeres despois de voltar de traballar. Chegas a casa e poñerte aquí a soltar todas as pestes en riba da masa. O paso seguinte é que ten que levedar, e para levedar o noso mellor amigo é a nevera. Sí. Entón, sinxelamente, tapamos para que non se nos seque e vai directamente pa cousa blanca, esa de aí. A nevera o que permite organizarte e podes deixalo aí metido 24 horas, preparar a masa hoxe e xa acabas de facer o pan o día seguinte.
esta xa tiña feita, non? Sí, esta xa tiña preparada de onte, todo o proceso de antes, pois adiantámolo onte, pero bueno, eso é algo normal porque, bueno, eu fago pan máis dunha vez á semana, aínda que os pans feitos na casa aguantan tranquilamente sin secarse bastante máis tempo que un pan mercado no supermercado. Normalmente cas masas que traballo corto a mitad e fago 2 boliños. Agora o que temos que facer é formar. Pois unha vez que temos a forma inicial feita, o que temos que facer é deixalo levedar outro ratiño, que podería ser aquí en riba da mesa tapado con un pano, ou aproveitar cestiños que poden ser tranquilamente os que venden os chinos como paneiras. Ti tes aquí todo o supermercado de cousas, non? Bueno, sí, é como todo, non? Como toda afición arrancas con pouquiña cousa, pero despois vaste picando e vas dicindo eu quero unha cousiña desas, eu quero unha cousiña, e ao final vas quitándolle unha alacena á muller para os teus cacharros. Transferímolos a unha tabliña ou algo similar, facerlle uns cortes por donde o aire escapará e abrirá, e escaparán os gases para que o pan non rebente. E vámonos para o forno que xa está quente desde hai un bo rato, e metémolos para dentro. Pero ahora temos que darlles agua, porque todo ese vapor que ahora con ese auga que acabo de meter, o que facemos é darlle humedad para que a pel exterior do pan non se seque demasiado rápido e que permita a expansión dos gases. Ya vimos que todo vai ben, é o momento de relaxarse, disfrutar dunha copiña de viño e punto. Mira, que é o que te gusta a ti tanto do pan, de facer pan na tua casa? Ten unha parte máxica que escapa desa ciencia, non? Que é a parte aleatoria, que fai que realmente un pan non sexa igual dunha fornada a outra. E bueno, eso é un pouco a temperatura, o clima como estea, que se hai tormenta e non hai tormenta, con tormenta o pan non medra tanto. Teñen cousas en común facer viño e pan, non? A parte común son os lévedos. Os lévedos que é o que lle dá vida. Eu, de feito, a miña masa nai que traballo leva comigo 3 anos, está feita a partir de fariña, auga e uvas. Uvas cas que fixemos o viño tamén foron as que lle deron vida a esta masa nai, e despois tamén hai esa parte de xogo, de probar distintas fariñas, mezclas, despois meter ingredientes dentro, semillas, setas, como teño aquí, setas secas. Teño feito un con queixo e pementa vermella, e quedou moi chulo, moi chulo, moi chulo. Pois agora na máis que nos queda sacar do forno, Xa estamos dentro, e deixar enfriar un ratiño. Pois nada, moitísimas gracias por abrirnos as portas da tua casa e vémonos noutra. Vémonos noutra, e agora o que temos que abrir é o pan e un chouriciño. O pan é un alimento moi antigo